Mira, Lucía, vouche dar un consello. Se queres estar con unha chavala, que che guste, que che apetezca, non te fijes na guapura, na bondad, na forma de ser, porque que a guapura non se come. E despois irvos conocendo pouco a pouco, non así un flechazo, pum, aquí te callo, aquí te mato, non pode ser. Hai que ir conocendo a xente, ao mellor contens unha cousa xa ten outra, ou xa estuvo con outra, pero, bueno, irse conocendo e dicindo as cousas como as hai que dicir, sin ilusión ninguna. Se ela quere de boa gana, moi ben, á forza non se fan os santos. Vai sendo ao xeito, e ter moita suerte, e non contar moitas mentiras de parte a parte, porque cai máis pronto un mentireiro que un coxo. Se mintes, e despois se van saber as cousas, e depois ainda é peor. Así que ten moito cuidado. E como son eu? Ti eres así un pouco desordenada, pero despois tens moi bo corazón, eres moi boa rapaza, pero se a chica que estea contigo é moi ordenada, vai sufrir moito, porque che ten que estar dicindo, Lucía, hasta aquí non está ben, isto había que poñer ali, isto había que poñer ali. E ti, se estiveras acostumbrada, como te acostumba a tua abuela, non faría falta que nadie che dixera nada. Pero entreche por un lado, e saleche polo outro. E se ti así, a boa fe como os gatos pequenos. E as cousas non teñen mérito, máis que a xente o que lle queira dar. Por exemplo, que este unha cousa fora do seu sitio, entre nós non importa. Pero, se estás con unha persona, e esa persona lle gusta ter as cousas no seu sitio, eu, por exemplo, son unha vella, e quero que as cousas tean cada unha no seu sitio, porque ti se te acostumbre de poñer unha cousa sempre no mesmo sitio, un día vas a non estar, e se un dirá, xa te empezas a... Pois por iso, que hai que ter as cousas ordenadas e cada unha no seu sitio. Eu conocía un veciño que tiña a costumbre de poñer os fauciños nun sitio, as cordas no outro. Un día cambiaronlles, cajouse en todos os santos, porque non sei que, porque non sei que. E depois dixo que nunca máis que lle cambiaran as cousas, que estuveran sempre no seu sitio. E iso non costa ningún traballo, porque tanto ten poñelas nun sitio que non é, como nun sitio que é, e polo menos nun sitio que é. A quen me parezco máis, a meu pai ou a miña nai? En moitas cousas a teu pai, en moitas. En ter así un xenio rápido, en ser así tamén algo desordenada como el, pero... O carácter tamén, non? Carácter, pero despois estás bo corazón, demasiado, un pouco demasiado bo, que a veces na vida tampouco non hai que ser tan bos, porque se levan moitos paus. A xente que é mala e sabe o que ten que dicir, esa ten valor para calquera cousa, pero o que é moi bo, cajan por grade que non foi verdad. E son traballadora? Traballadora, cada unha a súa cousa é traballadora. En que traballo? Traballas nunha discoteca que temos aquí na casa. Na batería, non? Batería, bombos, ordenador, temos aquí unha cociña, fai lume cando ten frío. Se se queixa é de vicio. O que pasa que o que ten todo parece que non está ben. E o que non ten nada xa non ten de que queixar. E por que me queres tanto? Pois porque era que estás comigo na casa, a que máis cariño che dou e me daste a mí. As outras tamén lle quero, pero é distinto. Claro. Sempre que están cos abuelos, sempre hai máis cariño, sempre para iso están xuntos. E iso que está a convivencia. É a convivencia, eu que as outras quero moitísimo e todo máis, pero non é como que estás día e noite na casa, día e noite. Eu son moi cariñosa, non? É demasiado, que hai que estar sempre abrazada a ti, dándoche bicos, e veces tamén aburro pouco, como aburro moito. Pero, bueno, eu como xa conozo, mando a merda, e ela queda conforme igual. E vamos... Un pouco xa estamos a ver. E vamos a leir as xuntas, e a botar o polvo... Pero o polvo nos cacharros, non o polvo xuntas. O polvo ali nos contenedores ali no Monte do Gozo, hai para o plástico, hai para as botellas, hai para o cartón, estamos como queremos. Nós aquí, se nos queixamos é de vicio, estamos mellor que os da Rúa Villar. Bueno, e agora te pregunto un par de cousas. Cantos anos tes? Tiño 88, fago 89, 22 de diciembre, que é o día da lotería. Mira que suerte, Te tocou el bombo. Ando-me descarallada das pernas, pero eu vou indo, vou tirando. A veces baixame a cabeza así contra calquera cosa, pero aguanta, María. E por que sempre me dixechedes que era importante traballar? Porque do traballo sale todo, hasta a tuberculose. Bueno, pois nada. E o que non traballa é porque non vale para outra cousa. Hai xente que lle dá un traballo e di, ai non, ese non é o meu. Que queren? Vivir sin traballar e ganar. Eso non pode ser. España hai que levantar, pero entre todos, traballando, cada un o seu,
e non ter envidia a nadie, cada un que teña o que teña, como non che rouben ni nada, cada un que viva a súa maneira. Pero traballar. Hai moito monte para cavar, pero a xente de cavar di que está moi fondo. Pois, hai que traballar, non hai Sí, outro remedio. como as patacas que veñen do supermercado. As patacas que veñen do supermercado sabe Dios de onde veñen, e din que son daqui. Aquí poucas se poñen, e as que se poñen xa son cada un para sí. Sí, sí. Pero traen as lavadías, traen moi curiosos, son unhas dis que son para fritir, outras para cocer. Eu nunca oí ese disparate. Nós aquí poñemos e son patacas, sirve para todo. Bueno, aboliña, ahora valle dar un biquiño a Marta, chamase Marta. Marta, cando queiras, ven por aquí a visitarnos. Deseoche toda a saúde do mundo, que teñas moita suerte, sea con quen sea, e ser fieles e non ser mentirosas, e que Dios nos dé sentidiño hasta a final. Porque o sentido, se non tes sentido, é como o que di, se non tes cabeza, para que queran o sombreiro. E iso tamén hai que ter moito sentido, saber con quen se anda, saber por onde se anda. A veces está un mellor, pensa un salir que fai moitas valentías, e a mellor está mellor na casa, a divertíndose na casa co traballo, que non ir por diante a encontrar 4 manjantes que a mellor non son a desgracia da tua vida. Bueno, moitísimas gracias. Non se merecen. Hasta chao. Hasta vernos. Hasta vernos. Guapa. ¿Quién es guapa? ¿Tú o yo? Guapos somos todos, tendo salud todos somos Guapa. guapos. Cada un guapo a súa maneira. Como era? Guapo, Guapa. Guapa e guapa. Olé. Olé.